Os nenos non son números, ese foi o lema da manifestación que este xoves tivo lugar ás portas do Colexio Dio Piñeiriño en Vilagarcía, unha protesta que nesta ocasión, a parte dos pais e os alumnos, sumouse parte da Corporación Municipal da Vila. Desde o Concello nos vamos a pedir unha entrevista, como fixemos o ano pasado, explicarlle a situación, a problemática do colexio en esta, que de sobra coñecida, pois levarlle os datos numéricos do alumnado, porque parece que o único que lle interesa a Consellería ou a Xefatura Territorial pois son os números, pero como ven di o eslogan da campaña dos pais, os nenos non son números, non? Y yo creo que precisamente por la experiencia que tenemos de gobierno, ahora pues aquí estábamos ayudando y apoyando la reivindicación, conociendo, más que apoyando, conociendo cuál es la reivindicación, y a partir de ahí tendremos que estar ahora pendientes de qué hace el grupo de gobierno, si ha tenido ya reuniones con la Junta, con el jefe territorial o no, que le han contestado, qué es lo que ha pedido, si son conocedores de las necesidades de los otros centros, y a partir de ahí, bueno, yo creo que nadie va a escatimar apoyo allí donde sea necesario. Vimos sufrindo en todos os centros de Vilagarcía como mesmo do país, non? Un desmantelamento do que son os pois a infraestructura, os medios e os medios pois as axudas van para os privados que non teñen estes problemas e os concertados e o público está quedando realmente pois desmantelado. Está claro que desde a Consellería de Educación prima outra cousa, non prima nin o público nin o de calidade, e o público pois en vez de apostar por melloralo, parece que se tira para atrás, non? Que se recortan as posibilidades de mellora na busca desa calidade, e o exemplo claro témolo aquí, non? Hai unhas necesidades que hai que cubrir, e desde a Consellería xa non é que digan que non, é que non parece que non queren nin recibir ao persoal para escoitar as reclamacións. Os pais non entenden as diferenzas que hai con respecto a este curso que está a piques de rematar cando se dotou o centro dun profesor de apoio para a clase de quinto de infantil. Os proxenitores destes alumnos do centro Vilagarcián opinan que o feito de que o ano pasado fose ano electoral influiu para ter un mestre disponible para este curso, polo que contemplan continuar cos movilizacións ata que Educación se pronuncie ao respecto de si estes alumnos poderán ter un profesor para o vindeiro curso 2017-2018.